que tal? Como andades? Benvidas a Recuncho Gamer Podcast. Que tal? Feliz San Jordi, pois que se xa desde felicitar santos ou... bueno, felicidades. Que tal? Moi boas. Estamos aquí un martes máis no Twitch de Recuncho Gamer, twitch.tv/Recuncho Gamer, e tamén pode que nos estés vendo xa en diferido no YouTube, Spotify, iVoox e outras plataformas de podcasting. Así que nada, pasa, ponte como aquí no Recuncho, que imos botar agora unha hora magnífica para falar hoxe de libros e videoxogos con diferentes enfoques, diferentes maneiras de enganchar estes dous medios. Se empezamos aquí con una serie de comentarios que agora, isto que tengo tis, que podes comentar e participar na conversa. Que este relacionado con que estamos dicindo? Pois pode ser. No caso do que di aquí John, di: eu son libre, ti es libre, vive a librería. E sen que serve de precedente vou cambiar a orde, xa que acabo de meter aquí unha cousa de John. Que tal? Moi boa, John, a mí. Hola, John. Digo, hola, Iago. Está Lara preocupada. Non me deu paso a mí hoxe. Está aí. Que tal? Moi boas, Lara. Que tal? Isto non es ver. Xa mira todo o mundo. Nada, pues estamos aquí pasando. Que tal? Moi boa, Rita tamén, que a xente que imos estar hoxe aquí. Boas noites, que tal? Como estades? Tío, está súper formal. Vamos un pouco corporativos, este maeseo. Non sei de que, primos corporativos entre nós. Hai algo, hai así un algo. Sí, hai un toque. Me parece que vas a ter que adoptar o vermello como color de Recuncho Gamer a este paso. Bueno, é unha das dúas. Temos o branco, ou un tipo de vermello e un tipo de azul, para representar as cores de Sega Nintendo. Esa é o que lle dixemos tal. Agora hai xente que di: no, é que é a estreleira. Bueno, pois inventade vos a cousas, pero bueno, é que a veces temos invertido esas cores, pero en fin, eso. Eu elixo pensar que é por Sega, porque creo que fará máis feliz a John. A min o primeiro, pero bueno. Que me parece paje por logo. En fin, hoxe imos pajar porque imos falar de cousas que valen o seu peso, que son libros sobre videoxogos en diferentes ámbitos. Por introducirvos un pouquiño, pois imos falar de libros de arte. Tamén vou falar de libros interactivos, que ten a súa parte un pouco, pois eso, dese elemento dos videoxogos, levado ao libro. E tamén imos falar de libros que foron adaptados a videoxogo, que é a pregunta que vos deixamos en redes sociais, esa des @recunchogamer, e que tamén tedes posibilidade agora comentar no Twitch se vos ocorre un outro xogo inspirado en libros. Sí, Abadía del Crimen xa saiu, pero podes poñer outra vez, que eso era fácil. Pero imos falar de máis cousiñas. Non sen antes lembrarvos que tamén, xa que falamos de libros un día como hoxe, pois que temos o patrocinio desde este mes de a xente de Alita Comics. Así que nada, lembramos lo que son Alita Comics, o grupo familiar de tendas de banda deseñada en Galicia, que tedes tendas físicas en Santiago e en A Coruña, concretamente en Avenida... Foise música, pero bueno, nos comentamos aquí ahorita. Foron na Coruña, na Avenida Fisterra, número 99, en Rúa Orzán 94, tamén en Santiago, en Rúa Nova de Abaixo, número 2. Hai Rúa Nova de arriba, John, por aí por Santiago? Non sei. Eso. Hai Rúa Nova e Rúa Nova de Baixo. Moi ben. En fin, nada, que ustedes aí neses sitios e tamén en alitacomics.com. Así que tamén, pois eso, graciñas por outra semana máis con a xente de Alita Comics. Pasade por ali, se pasade por ali, decir que viñedes de parte de Recuncho, sobre todo se mercades algo, así quedas mellor con todo o mundo. E tamén pendentes das súas redes sociais, porque teñen así cousiñas como, por exemplo, hoxe 23 de abril, pois tiñan tamén aí un sorteo de un par de exemplares de non me lembro que era, pero bueno, se facían unha compra hoxe, pois tiñas tamén rasno un sorteo. Así que feitas as presentacións e patrocinios varios, lembrarvos nada, cousiñas que temos en Recuncho. Estás desde o xoves pasado a entrevista /partida cos de Rapans, que estivemos xogando aí a aparcar avións en Barcelona, así que se ainda non a vistedes no YouTube, pois pasade por aí. E dicir que o domingo ou luns, estamos aí pendentes de pechar datas, pois imos ter nova entrevista por aí na página de Recuncho Gamer. Se todo vai segundo normal. Non imos entrar detalles, non sei se... Bueno, pode que sexa a nosa entrevista máis cuñada. Ata yo deixamos. Feitas as presentacións, imos poñer música de libros. Vamos ver se isto sai ben. Podría ser tamén o tema antigo de Doraemon. E con isto imos aproveitar para falar de libros de arte en videoxogos. Con isto cedo a palabra a Lara, así que contanos, Lara.
Que nos Bueno, sí que puse libros de arte, pero a verdade é que estas cousas ao final son moi variadas. Poden ser libros de arte, poden ser verdadeiras enciclopedias, poden ser un pouco de todo. Entonces, pues, bueno, pues eu fixen aquí unha especie de compendio destas libros de arte barra enciclopedias barra cousas varias que se poden atopar feitas ou editadas por editoriais españolas, vamos, que non sei se é un pouco máis doadas de conseguir por aquí. Por exemplo, Norma Editorial, que casi a que ten así máis tocho de todo, pois a semana pasada sacou en España as guías do Elden Ring, a primeira e a segunda, que son os libros de arte oficiais. Bueno, son uns tochocos que estaban super ben. Estes son, eso sí, puro material gráfico, non hai texto máis que algún encabezamento por aí, ten desde ilustracións da secuencia de apertura do xogo, un montón de arte conceptual das terras intermedias, arte conceptual de personaxes, e o tomo 2 centras en arte conceptual de armas e de inimigos. Se pasas as llaguas... Eses son, por exemplo, arte conceptual das terras intermedias, ten unhas imaxes que son chulísimas. ¡Torret! ¡Qué bonito! Sí. En la que escolleras Kaelid, xa para meternos o medio, pero... Mira, pai, pero xe bonito. Son moi chulos. Estos son, pues eso, das armas tes de todo, escudos, armas, armaduras... Hai un poquinho de todo. Clara, acabadesme de solucionar o cumpleanos. Acabas de solucionar un cumpleanos, pero fácil. Pois son regalazos, están super chulas, son, además son uns tochacos aí contundentes. Qué bonito. Bueno, se sigues avanzando un poquinho, Iago. Sí. Bueno, tamén eso, hai inimigos, pois temos a Triforza, hai as 3 guías do Zelda que se sacaron no 25 aniversario do Zelda. Cada unha un pouco distinta, pero tamén están super ben. Hai unha que é a enciclopedia pura e dura, hai arte e artefactos e hai a historia de Hyrule. Por exemplo, a de historia ten a cronoloxía oficial da saga, ten arte conceptual, ten deseños de personaxe, ten bocetos e tamén ten explicacións dos deseñadores e creadores dos xogos, que son outra cosa que moitas veces incorporan estes libros. O de arte e artefactos, pois eso, céntrase en bocetos e explicacións de artefactos e arte vario do Zelda, e o de a enciclopedia, un tochón recopilatorio de datos e información de absolutamente de todo, de moitísimas cousas no Zelda. Despois sacaron outra co Breath of the Wild, que é específica para este xogo, que ten o mesmo, bocetos, ilustracións, arte promocional do diseñador Takumi Iwata, notas, anécdotas, historia de Hyrule outra vez, análisis do director, o director de arte, do ilustrador, ten moitísimas entrevistas, vamos, é super completa, tamén está moi chula. Se seguimos para adiante, temos dúas de The Witcher. Unha é El mundo de Witcher, que é o compendio do videoxogo, que aquí atopamos información do lore do xogo, do lore e do mundo de Witcher en xeral, vale? Pois o mundo dos habitantes, bruxos, magia, religión, monstros, algo sobre Geralt. E despois sacaron outra do Wen, que é específica para o arte das cartas que xogas no Wen. Esa está tamén super chula. Se pasas a diapositiva, sí. Aí tedes un par de exemplos, pois o do Wente o que fará dos monstros. Está todo o lore, o sea, dos 3 xogos, porque vexo aí sí, os 3 xogos, sí, son os 3. É o compendio do videoxogo, de feito se teño eu tamén. Beautiful. Que bella. Está moi chulo, porque dos xogos ven pois, moitísima información en xeral, moitísimas cousas de arte, conceptos e tal, está moi chulo. Eso está moi bueno. Difaron que estes libros é unha dimensión do traballazo e exixencias que ten facer o xogo. Sí, exacto. E ás veces tamén entra historias das limitacións en algúns casos que dis, por que fixeron isto así e tal? Bueno, sí. Volvemos aí a... Bueno, se sigues...
Tamén teñen un de arte do Death Stranding, que tamén está moi chulo, que tamén ven bastante información sobre arte de personaxes, escenarios, vehículos, tecnoloxía. Este está tamén super chula. Bueno, tamén ven algunha entrevista por aí con Kojima, por suposto, sobre o desenrolo e tal. Se non sabe Kojima, claro. Bueno, si podes seguir, Planeta ten unha que este ten a Yago, que é o do Final Fantasy, que sacou sobre Final Fantasy Remake, que é a material de Ultimanía, que é unha guía super completa tamén sobre información de personaxes, notas de desenvolvemento, creación, hasta creación de vestuario, como fixeron para facer os vestuarios bueno, a pasada. É moi completa. Sí, información de materia. Decir de arte que non é só a parte visual, senón que incluso tamén da parte de música, que a min, como sabedes, pois tírame por aí, pois tamén comentario de varias das pezas por dos distintos arranxistas que fixeron os temas. E claro, eu ese paso era escoitar que a música está no Spotify e ir, mentras les, ir analizando, o sea, nese apartado non é só a parte visual, senón tamén é na de audio, pois tamén é interesante. E logo tamén, pois, construción do lore e demais, por exemplo, falando da cidade de Midgard, un pouco cronoloxía que igual non está tan explícita, pero que sí que está en conta, para que logo cousas que aparecen aí sexen como sexen, así que tamén moi tal, un pouco na liña do que comentaba Farún, que eso, dar dimensión de todo que hai no show, que igual non te paras a pensar ou non reparas tanto, senón que está aí expandido. Seguimos con máis libros. Despois, Evolution Comics, que isto forma parte de Panini, editorial Panini, sacou un sobre o Cyberpunk. Que a min este encántame, sorprendeme moitísimo eso que eu non xoguei o Cyberpunk, pero non é eso, non é unha guía de arte, é unha especie de enciclopedia do lore, pero contándocho como se fora unha persona dentro do mundo do Cyberpunk que te está explicando cousas. Pois falan da historia previa a todo o que pasa, despois fan un desglose de Night City brutal por barrios, no que eso, é unha persona que te está contando, pois eu coñecía este barrio de día, pero pola noite empezache a contar. Información sobre as empresas, super pormenorizada, sobre armas, bandas callexeiras, policía. É unha pasada, o sea, cando empecé a ler vehículos, marcas de motos, é unha pasada, darche unha información sobre o xogo, sobre o lore do xogo, increíble, o sea, dalle unha profundidade ao xogo brutal. E a min, cando a vin, quedeime flipada. Eso ten moi boa pinta, o sea, encántame o concepto de facer como unha guía, pero desde dentro, non? Sí. A vez, hai moitos xogos que che dan ganas de facer eso. Pois esta está moi guai. A mí impresionoume moito este libro. Está moi chulo. E despois a editorial Minotauro ten pois tamén uns cantos destas libros de arte, enciclopedias, e uns que ten son os do Assassin's Creed, Valhalla e Odyssey. Tamén son moi pormenorizados, ven moita información de bocetos, de personaxes e de entornos. Eu teño a do Valhalla, por suposto, Calvoutereu. Por suposto. Está moi chula, o sea, ven información, bocetos de personaxes, eso, como foi a construcción de algún dos personaxes, con un montón de bocetos distintos, desinformación dos asentamentos. Hai algunha ilustración dunha igrexa ardendo ou algo así? Está pensando ben. Hai, sí. Mira ti por donde. Mira ti por donde. Pois está moi chula. A do Odyssey, a verdad que non a vin, pero a estructura é moi similar, por un pouco que ven así por riba. E despois tamén hai sobre Tekken, Street Fighter, digamos, con xogos de loita. Tamén, estas dúas tamén son, ten entrevistas cos desenvolvedores, ten explicación sobre personaxes. A do Street Fighter é moi chula, ven moitísima información, hasta veñen estrategias, o sea, os combos dos personaxes e tal. Está moi chula, están moi pormenorizadas, explican un montón de cousas de arte, desenvolvemento, música, creación.
están as dúas moi guai. Sabes se de Street Fighter 2 ou se do 5 para atrás? Pois a verdad non recordo... Vou aquí a pillar. Imagino que o 6 estillo bastante preto, porque o 6 é de xuño do ano pasado, se non lembro mal, o xogo. Igual van espillados. Porque tamén nese estaba interesante o que fixen co arte no 6, pero... Bueno, pero... O sea, que toda a franquía está chula. Pois as dúas últimas que escollín tamén son as de arte do Uncharted e a de Sonic. No Uncharted está como se fixen dos 4 xogos, entrevistas co desenvolvedores e deseños. E na de Sonic, pois foi unha edición conmemorativa, 25 aniversario, que ten arte do universo Sonic, ilustracións, arte promocional e material raro da época 1991 a 2016. A ver, os rapaces de Sonic. Eu este non o coñecía. Ahora son a portada, pero non coñecía. Tillón? Raro sí, momento de Yago sin palabras. Eu coñecía, pero non me dá diñeiro para todo. É que estou creando necesidades. Enciclopedia ou isto, efectivamente. E xa estaría, sí. Eso estaría. Bueno, despois vou enseñar un, porque teño que enseñar o que é do gosto obsesivo. Que esta sí que non está en español, vale, pero que me parece unha cousa fermosísima, igual que o xogo, non se nota nada o meu vicio e pasión, pero que tamén é un chuladón, vamos, unha cousa... Ven un montón de cousa de entornos, veñen hasta as cinemáticas, os storyboards das cinemáticas. Que bonito. Parece moi... cando vin, bueno, cando me chegou, foi unha cousa, ten eso, os storyboards das cinemáticas, que non a pasada. Así que... Queredes ver o meu? Bueno, o meu, o de Evan. A ver. Mira que bonito. Dark Souls 2. Oh, mira que bello. ese tamén está guai. Oh, precioso. Moi de Semana Santa esa página. Sí, é verdad. Bueno, así son os Souls, os xogos Souls, así un pouco de Semana Santa. Siempre, constantemente. Sí. Que bonito. Moi ben. Pois anotamos aí libros de arte que aparte, a ver, aquí como sempre, hai unha serie de cousas que temos que liar como son incongruencias en Recuncho Gamer a veces, porque libros en galego, RAG, canto estemos falando de videoxogos, xa non digo de arte, de videoxogos en xeral, creo que 0 en galego RAG. Temos 2 en normativa GAL, se non leva mal, que son, xa falamos deles, tivemos o podcast 26 que falamos co autor dun deles, que é o de para vos xogadores, falando de masculinidades nos videoxogos, e tamén o de as mulleres que non sei se que non lle gustan os videoxogos ou que odian os videoxogos ou algo así, que tamén da mesma de A Través Editora, que dese falamos creo que no podcast de 19, creo que estaba aí pillando libros da biblioteca. O gallego vese máis, pero sabes, hai edicións brasileiras, portuguesas que tamén podemos mirar por aí, pero bueno, en fin, de atopar na nosa contorna en tendas físicas en librarías, pois ao final, pois o que nos queda é ou cousas en inglés ou en español. Entón, xa sabedes, ouvintes, a poñervos aí a facer editoriais tamén, en fin, que interese pode haber, que sei, agora pechades cando acabe o programa e ides aí ao Twitter de Xerais de Galaxia a molestar o CM, que non ten culpa de nada, pero vou dicir, videoxogos. Pero bueno, está ben reivindicarlo, pero tamén por se alguén lle parece raro que estemos con esta escolla é que non hai moito máis, e se alguén coñece algo, por favor que non o faga saber, que tamén ás veces non escapa do radar, pero eso. Do que seguro que non se escapa moita xente do radar era o tema dos libros interactivos, que é do que nos ven falar hoxe John, así que douche a quenda, turno. Hola. Home, interactivo depende. Non pasa nada. A ver, veño traer nostalgia dos anos 90. Bien. Teño aquí un libro de pesadillas. Wow. O primeiro que quero dicir é que estou enfadadísimo, porque a persoa que traduciu o título desta saga de libros merece a cadea perpetua mínima. Porque, como se chama en inglés esta serie de libros? Chámase Goosebumps, que significa literalmente arrepíos. Como lle chaman en Portugal? Arrepíos. Como lle chaman en euskera? Ortzikarak, que significa o mesmo, arrepíos. Pesadillas. De onde sacan isto de pesadillas? Como Pareceme fatal.
Como lle chamarías en castelán? Repelús? Repeluses. Porque Escalofríos. calofríos, vale, ¿no? sí, calofríos, mellor. Sí, a verdad que sí, Esto- estaría Esto mellor. foi- Te digo yo. Ben, entón, aproveitando... Pero bueno, Rafa. non veño a falar de... Non veño a falar disso. Veño a falar do formato dos libros de Escolla a tua propia aventura, que son un pouco aventura gráfica sen gráficos, aventura de texto analóxico, que basicamente comeza unha historia e en función das escollas que fagas pon que tes que ir a tal páxina ou tal outra páxina. Entón a historia vai se desenvolvendo ata que ao final hai, neste caso, 20 finais diferentes. E pode parecer unha parvada, pode parecer algo simple, pero pensade en escribir unha historia que estea interconectada e que dé pé a varios finais diferentes. Non é nada fácil de escribir, ten moito mérito. A cousa é se Está. tamén ou non, porque creo que hai un poquinho de todo. Eu tiña un que sempre me acababa matando a mafia. Eu non sei como tiña que facer, non sei como tiña que facer para sobrevivir nese libro que sempre me acababa matando a Yakuza. Pero por favor, sabes, daba igual que fixera. E entonces aparecen os mafiosos e ¡pam, pam, pam! Por favor. Un suplicio. Continúo? Sí. Ou queres falar tú? Queres falar Ya, Lena? vas a seguir falando de libros interactivos, quero decir. Non. Vale, pues entonces espérate un momento, que aparte que nos di que en Madia Levo, que xa estaba comentando por aí, comentaches algunhas cousas que algunhas hai a recuperar despois. Dinos Madia Levo que eu recordo ler eses libros de neno nos anos 80, porque había o que se chamaban en castelán Escoge tu propia aventura, lino así un pouco como se fose Borbón eu, pero non sei se nos que testi nos de quesadillas era opción, o sea, as opcións para escoller a que páxina iba era por opción narrativa, en plan, esta personaxe ten unha opción de facer tal cousa ou facer outra. Ou había tamén por méritos de resolución de creva cabezas ou... Tiña algún quebracabezas low de pouca dificultad. Tiña, Vale. en plan, lembro neste libro, hai un momento en que di, les nun vidro, nunha xanela, Sí. a palabra enmadulla. Entón se sabes o que significa, vai a esta páxina. Se non o sabes, vai a outra. Que ayúdame do revés, porque está escribindo desde dentro para fora. Non é moi difícil de saber, pero bueno. E aparte ten a cousiña, o truco disto, o que ven sendo o equivalente ao código Konami ou o arriba, baixo dos libros é o dediño. Tú mantías o dediño na página que estabas. Entón, dicías, Sí. vale, escolle unha opción. Lías e dicías, ai, non, que me matan. E volvías para atrás e colles É o save point de toda a vida, o punto de guardado do videoxogo toda a vida. Claro. Pois mira, fiando un poquinho e volvendo ao videoxogo, o sea, historia interactiva de videoxogos, había unha revista de videoxogos dos 90 que se chamaba Megaforce, que era, creo que originalmente francesa, pero que tuvo unha edición en España. De vez en cando viña unha cousiña. E unha vez viu isto de aquí, que é suplemento gratuito a Megaforce. Bueno, vou ver se... Ve nada. Aí está. Sí, sí. Como se chama isto? Sonic e o anel das 5 probas. É que isto... Increíble. Novela interactiva, libriño aquí de, bueno, novela 48 páxinas con algunha ilustración e demais. É un pouco o mesmo. Está un pouco ambientado, creo que na época de Sonic 2, porque isto saiu no 93 e demais. E basicamente, pois iso, que desapareceu a colección de anéis de Sonic e demais, e ten que investigar. E en case todos, en vez de ter unha opción de saber que páxina ou que, tiñas unha proba, como decía. De feito, a primeira é xusto o que dixo aquí John, que tes que lelo ao revés, que te espero en 8, entón vas para 8. Se non, seguirías para diante, vas para 5. Se non desfías, vas para diante. Vas para 5 e fin. Xa morriches. Fin, te mata la Yakuza. Pam. Ten varios... ten varios tipos de xogos. Tes algún aquí de laberinto ao revés, en plan número da páxina, cal leva o inimigo, non sei que, tal. Este dá para un streaming do Teiro Verde, eu creo, Aquí tamén outro labirinto. O sea, as decisións non eran tanto como escollas túas,
senón que era máis ben resolver puzzles. Tamén había un código que che dicían aí, había un que a letra seguinte no abecedario. Entón, colina non sei que era D, non o sea, Poderías facer un streaming máis en plan radiofónico, sabes? Con imaxes relaxantes de Sonic e vas lendo. No, hai xente en Twitch que fai lecturas de libros destos de Escolle a tua propia aventura. Os de Tempo de Culto, que fan streaming en castelán, que entre eles está Paco Fox ali nese equipo, que Paco Fox estivo aquí falando de películas de videoxogos, fan directos de ler destos que recordan Madia Levo que eran entre malos e regulares, porque claro, hai unha serie de aparte había unha serie de escritores que dis, este sempre mete algo de Indiana Jones, alguna cosa que algo podría ser Indiana Jones. Aquí va a salir Indy, Sí, ou todos Goonies. En fin. Claro, eu aquí tiña unha dúbida, se non sabía se era que o 23 tamén tiña que ser, en vez de 23, 12, restar rión a cada un, ou era a páxina 23. Nunca, sempre creo que o fixen mal. Creo que é 12, porque estou vendo aquí. Bueno, en fin, que isto tamén había, a verdade é unha cousa que eso, creo que feito en España, que non houbo un texto de calquer outro idioma que houbo tamén adaptacións a varias linguas, senón que creo que é exclusivo de Editorial Primavera, que a meteron cunha revista de consolas. Eu lembro, merquei en Barcelona, o sea que eu cando estaba empezando a ler por riba, que eu tiña a miña idea de que primeiras cosas que mercar andaba de Barcelona de vacacións, tiña un Mortadelo e isto, para ler. Que bonito. Volvemos a enganchar co de anécdotas do outro día. E dito isto, John tamén tiña algún temiña máis por aí que meteu aquí de última hora, que vou buscar o vídeo. Os libros de pesadillas eran os máis famosos desa época, de Editorial Scholastic, aquí publicado por Ediciones B, originalmente de Scholastic, mas Scholastic tiña outra serie de libros que eran os meus favoritos, que eran os Animorphs. Non sei se alguén lembrará os Animorphs. Hombre, sí. Hombre. que contan a historia de dos adolescentes que se poden transformar en animais e teñen que salvar o mundo dunha invasión alienígena. Así dito rápido e mal. Entón, o interesante, o que teñen de diferente estes libros é a habilidade dos rapaces, das rapazas, de se converteren en animais. As portadas eran super guais. E tiña tamén, na parte de abaixo, tiña unha cosa que me encanta, tiña isto, de encántame. Ben, pois, destes libros, desta saga de libros, sacaron algún videoxogo. Vou falar dun en particular. Do videoxogo, vou non sacar, aquí lo de que vexades e tal. Do videoxogo da Game Boy Color. Aí está. Está aí animorfeándose. Iago, se podes por o vídeo? Sí, está. Sí. Pois, este xogo é un RPG, por algún motivo, bastante plaxio de Pokémon, diríamos. Non sei. Porque adquires os animais como se fosen Pokémon. Entón, tes batallas por turnos, como en Pokémon, escolles un ataque, como en Pokémon, e se te matan un animal, como en Pokémon, pois tes outro. Así. Mira. Pero ti non te transformas en animal. Pero decendado. Casi. O sea, sí, supuestamente es tú que te transformas. Pero. Pero no. Pero tú como si fueres un Pokémon. Ostras. No, pero é que hasta os menús son iguais, As animacións son 2 frames, para xente que non este vendo, de transformación. O sea, sabedes os morphing? Pois eso con paso A, paso B. Chao. Mi madriña. Que belleza, Que belleza. Sí. Pois, como poderon facer duns libros tan bons un xogo tan pésimo? Que non me explico. É unha cousa que pasa moito. Sí. Como poden facer cousas de outro medio? Logo vingámonos facendo pelis de videoxogos. Pero bueno, xa se nos pasou. E agora sí que está, xa quedou. Bueno, está ben. Eu isto descoñezo o material base, pero vexo que é coñecido, porque aquí estaba de 75% que sí, sei que
Non che son, de verdade, ilustracións dos Animorphs, porque esas ilustracións son míticas. Eu non ligo os libros, pero é como, sabes, teño esa imagen no cerebro. Espérate, que agora é mofeta. Ou non sei que era aí. Bueno, é casi. Bueno, é un bicho. Seguimos enganchando, xa que isto xa era un libro do que saíron videoxogos. Pois imos con The Pillars of the Earth, da man de Rita. Isto era... Que son os piares da terra, non? De Ken Follett, claro. En portugués, como é John, que me dixeche antes. Eu pensei que eran En piares. portugués é os pilares da terra, pero a RAC Sí, non pero- admite a palabra pilar, senón que di que é piar, entón en galego sería os piares da terra. En galego. Pero non existe traducción pública. Pero non existe traducción. Ninguna editora galega traduciu ese libro. Que me parece bastante shocking, porque, o sea, era un libro que no sé momento estaba lendo todo o mundo, o sea, todo Dios estaba lendo os piares da terra, era como a enfermedad, sabes? Expandíase, ¿no? Ti estabas aí tranquilamente tomando un café e aparecía o teu veciño segundo e decía, hombre, Manolo, que tal? Oiches, que estou lendo os piares da terra, deberías lelo. E contagiabaste, como... empezaba a ler, funcionaba así. No Cine Hospital aparece como enfermedade do... ¿Ves? A mí Era que era. veía unha historia de superviviente, sabes? Yo fui contagiada. Encima de algo, foi unha vaga peor que o propio cristianismo. Bueno. Aquí, seguindo co programa de Semana Santa, Tal cual. Tanta foi a febre de Piares da Terra que fixeron unha serie, unha miniserie, daquela cando se empezaron a facer estas cousas, na que salía Eddie Redmayne, que debeu ser como o break de Eddie Redmayne, eu quero pensar. E despois fixeronlle tamén un videoxogo, que un videoxogo é, o sea, si é un videoxogo, pero é un pouco como siga a novela, ¿no? Non é que seña un xogo inspirado en Piares da Terra que non, é un videoxogo pois que sigue o argumento os personaxes que aparecen na novela, o pasa que ti como que xogas estes personaxes e vas facendo clic, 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 clic polo mundo adiante e facendo pois certas decisións que digamos que poñen picante na historia, porque ti sigues as cousas importantes que pasan pasar, non? Pero ti podes, sabes, facer un pouco el locuelo mentras fas esas cousas. Saliu como en tres vagas, saiu o primeiro en agosto de 2017, como estaba dividido en tres partes, o primeiro no 2017 en agosto, despois, saliu o segundo en decembro e o terceiro xa en 2018. Esta é un xogo que está desenvolvido por Daedalic Entertainment, Daedalic en plan de Dédalo, de Dédalo o tipo do laberinto, vale? O sea, para que nos entendamos bien. Pois está para PCs varios e cosas desas. PCs, Mac, está para Switch, está para PlayStation 4, iOS. Bueno, en fin, que podes xogar en diversas plataformas. Mira, aí está un monxe falando aí con outro. Pois é así, é basicamente clic, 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 point and click. Ti vas te levando o xogo vai te levando por diversas escenas, diversas localizacións. En estas localizacións podes interactuar co mundo, interactuar cas personaxes. Unha cousa interesante, porque eu non o acabei, era cando eu tiñámolo ali como na cola, non? Na cola de xogos que hai que xogar, que temos pendentes, digamos, e dixeches, que se acerca o día do libro, tal, e bueno, pois mira, xa que estamos, dale grillo, vamos a empezar os pilares da tierra. Entón non cheguei moi lonxe, pero unha cousa me parece moi interesante é que hai, o sea, ti o teu personaxe, non? Ti vas por aí, bueno, que o teu personaxe, non que te crees un personaxe, é que dependendo das escenas, pois pode ser 4 personaxes diferentes. Creo que estaban Tom, que é un dos primeiros protagonistas do libro, Jack, que basicamente eu diría que Jack é o máis protagonista do libro, é como o top dog. Tamén pode ser o prior Philip,
é máis aliena que outra top dog protagonista do libro. Entón, tes varias escenas nas que digamos que xogas a cada un deles, non? Entón, o personaxe vai por aí, pode recoller algúns obxectos e esos obxectos podes usar. Entón, tes como o teu inventario, non? De obxectos. E aí, Philip podía usar a súa Biblia para recitarlle recitarlle pasaxes á xente, en plan, sabes, por ser útil. A veces, o gracioso é que era, sabes, Philip empezaba nun monasterio, entonces, el cando sí que recitaba pasaxes, axudaba, eu, pero que non, sabes, que non che están botando pedradas cando lle recitas o evanxeo que lles gusta, porque claro, pois son todos monches, non? Entonces están como, ai, gracias, Philip, gracias por recordarme as palabras de Xesucristo, non? Todo eles mólalles. Pero, sabes, pregúntome como lle irá a Philip no mundo real, sabes, cando saia do monasterio e teña que lidiar con outras persoas e faga clic, Biblia. A ver que pasa. Tamén recollín un pano cheirando a queixo que non sei para que sirve, pero bueno, teño aí no peto, sabe Dios. A Biblia tamén escolle a tua aventura, sí. Pues efectivamente. Está interesante, eu creo que a verdade é que hai tantos anos que lín o libro que non me acordo de casi nada do que pasa. Entonces, acordame de 4 ou 5 escenas, 4 ou 5, digamos, puntos argumentales fundamentales da novela. Entonces, para min, isto é como se estuvera xogando de novo. Eu creo que hai xente que di que deberías ler o libro antes de xogar o xogo, pero eu creo que podería xogar o xogo tranquilamente, en plan, de sorprenderte de todas as cosas que pasa, de decir, oh my god, incredible, que plot twist tan interesante, pero a verdade é que o libro enganchaba moito. Xa digo que era unha enfermedade moi contagiosa, pillábate hasta que o acababas non a pasabas, era así unha penitencia. Pero nada, moi ben, moi ben. De momento a experiencia bastante ben. Xa vos contarei cando remate si que ben ou si fai algo chungo. Xa vos contarei. Perfecto. En dicir que, por exemplo, se queredes pillar en Steam, agora mesmo está 2 euros, co cal, se vos chama temática portal, está agora ata o 3 de maio. Más barato co libro. O sea, descarado o xogo. Está máis barato co libro. Fácil de esto. Gráficamente, bueno, está... É verdad, gráficamente como un de 2D, como un ilustracións, como suelen ser este tipo de xogos, que son máis como novelas visuais, ¿no? Sí. Ten así un pouco de profundidade que está bastante ben, ¿no? Como hai así xente por detrás, que non é todo en primeiro plano, hai un pouco de profundidade, que eso está ben. E está, o sea, gústame, o sea, as ilustracións son sinxelas, pero a verdade é que creo que as caras dos personaxes teñen moi bon... están moi ben definidas, non? Como teñen moita personalidade. Son xente que ten as súas características, as súas pequenas enrugas, cicatrices, cousiñas, non? Está ben. Está ben. Sí, un pouco como se fose o libro que estivese ilustrado e con animación moi simple, porque estamos vendo así un pouquiño. Mira, hai unha pregunta que igual non chegaches a este momento, pero dinos aquí Lira Granger que di: ostras, ese empecé no olvideme de seguir. É verdade que tiña unha señora que falaba en galego? Ni idea, non cheguei aí. Non sei se refire ao libro ou ao xogo tamén, que non sei se hai por aí, pero bueno. É verdad que no libro Jack, nun momento dado, pasaba por Santiago. Jack pasaba por Santiago. Entonces estou a verdade é que estou esperando a ver si o mandan a Santiago no xogo ou vai como deslizarse sobre ese peregrinaxe. Bueno, pues se pasa, avísame que vou metendo aquí na lista de xogos que nos que aparece Santiago e distintos sitios. Sí. Non, que xa te avisarei. Sei que en algún momento creo que no xogo que vin algún MS me parece que polo menos que o mandan a Toledo, pero porque sí que estaba no libro en Toledo, pero non sei se no xogo pasaran por Santiago, porque non estaba moito tempo en Santiago. Entonces, pues mira, non che sabería decir. Xa che direi si vai a Santiago ou non vai a Santiago. No gameplay en rápido, non identifico a catedral, tamén imagino que será románica daquelas aínda. Claro, é que igual pode ser un, sabes, background genérico de catedral en outra.
sabe Dios. Bueno, pois está. Chámase Ken's Follett The Pillars of the Earth. Vai co Ken Follett diante para que saiba que foi o señor. Sabes que non? Para que se saiba que os royalities que leva o señor. Exacto. Falando de vagas, houve videoxogos do Código Da Vinci ou movidas de Dan Brown? É que o do Código Da Vinci quereme soar. Creo que a raíz da película, porque na portada saía Tom Hanks. Isto é un dato que imos mirar. Mentras, se vos parece, imos comentando por aí o que fan deixando ouvintes. Espérate, que un tiña unha cousa máis da É verdade, que tes aí. Menciona unha cousiña, sí, menciona. Así por que non ten nada que ver, o sea, isto non é libros que se adaptaron a videoxogos. Estos son libros en videoxogos, porque me pareceu que sabes, que non podía deixar de mencionar a extensa colección de volúmenes literarios, de instruccións, manuais, guías de viaxes, recetas de cociña, guías académicas, críticas, ensaios, poemarios, etcétera, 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 que hai nos Elder Scrolls. Por suposto, Elder Scrolls Mention, sinto, teño que facer casi todos os programas, teño lidos do Oblivion do Skyrim e os do online, que hai o bonito destos tamén que se repiten moitos títulos, pero claro, non che extraña que se repitan os títulos, sabes? Dis, bueno, claro, como non vai estar este título aquí 200 anos máis tarde, si é un clásico, como a bendita, como se di, a asistenta argoniana cachonda, que é un clásico que é un clásico da literatura de Tamriel. La sí. Unha obra de teatro erótica, ¿no? Que eu creo que está feita para ser leída en realidad, porque non me imagino esa obra de teatro, bueno, igual como a porno de Tamriel. A verdade é que son libros moi interesantes porque realmente hai tanta diversidade de contido, hai tanta diversidade de contido que é moi interesante. Hai moitos libros que son libros de habilidade, no? O típico libro que che axuda a mellorar unha habilidade X, armadura pesada ou destrucción ou que seña, pero estos libros, o sea, son interesantes. Hai algúns que están moi ben. Por exemplo, quero citar a persoa que me inspirou a facer esta recomendación, que foi Brian David Gilbert, que non sei se coñecedes, que é un youtuber americano que fai cousas, bueno, que está un pouco tocado a cabeza. Fai algunha recopilación interesante, fixe unha recopilación onde se leu todos os 337 libros que hai en Skyrim. Recomendo ese vídeo se vos mola o Skyrim ou os Elder Scrolls. É un dos libros nos que ele máis eu coincidimos que son excelentes, son o Pala, volumen 1 e volumen 2, un thriller necromántico romántico de terror. Increíble, inspirado, o sea, está moi ben. Mencionar tamén cousas, defectos que teño que pode ter esta mecánica de libros de instruccións que están ben. Por exemplo, un libro que se chamaba As artes escuras a xuizo, que salía no Oblivion, que che daba habilidade de misticismo, pero no Skyrim o misticismo é unha escola que se desbotou, que xa non mecánicamente xa non estaba disponible, e daba che habilidade de ilusión que non ten nada que ver cando lees o libro, pero non podían cambiar, porque vai de artes escuras, ¿no? Entonces, como, bueno, pues non podemos cambiar o contido do libro. Pues nada. En Skyrim pasou a ser de ficción, en vez de... Era de ilusión, que non tiña nada que ver, que xa me dirás, como... En fin. Outras mencións interesantes, se tedes o Skyrim aberto, os queredes buscar, o... Ahora te vas a abrir. O horror do Castelo de Xir, a doncela argoniana cachonda, por supuesto, un bico querida nai, e a triloxía Mendigo, Ladrón e Guerreiro, que a verdade que está moi ben. Os clásicos presérvanse, Pois aquí están as miñas recomendacións do Skyrim. E tamén, se vos gusta Dragon Age, lede a Sunder, como se chamaba? Partido, non sei como é a traducción en español. Eu sei un libro de verdade, está bastante ben. Ya está, acabei.
Moi ben. Eu vou facer un apunte horrible sobre isto, vale? No Skyrim, cando tes a túa casa, despois chega un momento que podes construir a túa casa e ir añadindo espazos. E, por suposto, tiña unha librería. A miña obsesión cos libros de Skyrim era tal que me pasaba os cachos reorganizando as librerías, o sea, como estaban colocados na librería para que estuveran os volúmenes todos ben seguidiños. Por orden alfabético. Sí, se me iba como horrible. O teo é fuerte, Sí, o teo é fuerte, mi madrina. Quedamos con este pensamento. Eu creo que dá para facer cando volvamos a facer o de libros, agarrarnos este sistema, porque agora estou pensando tamén en varios RPGs que vas por vilas en casas que teñen estanterías e igual non aparecen libros. Estou agora pensando no Shining Force 3 ou de Saturn, pero lembro que era títulos de libros. Se ibas a un campamento militar, pois eran estrategias de non sei que, algúns máis serios, outros máis tal, pero era só para ver os títulos dos libros, que había cousas como na religión de non sei que, o sea, eu creo que é un tema de sacar, de ir collendo aí greatest hits de momentos, de metalibros que eu creo que dá o próximo Recuncho Royal, sabes, a que xogo pertence este libro? 330 e pico libros de no Skyrim. Son o Skyrim. Sono Skyrim, conta os que xa non se conservan edicións na cuarta idade, que logo igual non morro aquí. Na terceira idade xa hai outras cosas que xa non hai. Do que sí confirmo é que existe videoxogo de Código Da Vinci. En principio, ainda que estou vendo aquí que ten, a ver, é unha cousa un pouco extraña, porque aquí empezas o xogo e tes os logos de Sony Pictures e Columbia, pero logo non ten os dereitos de imaxe de Tom Hanks e Audrey Tautou, que creo que eran os actores que saían nese filme. Entón hai videoxogo de Código Da Vinci. Saiu canda a peli, eu creo que simplemente, o sea, a motivación é que as empresas que andan en RAS son os que fixeron a peli, só que non teñen o mesmo aparataxe gráfico, pero en fin, pois eso, unha aventura de crebacabezas e demais, cousas varias, un pouco de combate. Dios, pero aí estaba Audrey Tautou dando puñetazos a... Non é Audrey Tautou, a personaxe tal. Entón, claro, bueno, agora xa non sai anuncio dunha cousa que, bueno, eso sí creo que é o xogo que anuncia. Sí, pero iso, que existe. O sea que isto nos vai levar alguna das respostas do público que podemos ir con eles, porque tamén aquí, claro, podese facer trampa, pode dicir dunha peli que tivo adaptación do libro. Logo, moitas veces pode ser que están inspirados ou co timing de momento de lanzamento, que era por aproveitar o tirón do filme, pero igual ás veces pilla elementos de películas. Dígame, Rita. É que me acabo de ver na miña lista que Mendigo, Ladrón e Guerreiro non é unha triloxía, era unha tetraloxía e o cuarto é Rei. Mendigo, Ladrón, Guerreiro e Rei, o sea, o tipo ascende na vida, o sea, xa está, xa quedou aí. Vale, agradezo porque tiña medo que nos viñeran a corregir iso en comentarios últimamente, porque estamos que nos veñen máis cosas. En fin, mira, imos co que nos foche deixando por Instagram e Twitter. Logo tamén repasamos o que xa fostedes comentando ao longo do directo no Twitch. Dinos, Adrianciño, o Bruxeiro, que entendo que é isto do que xa falachedes no capítulo 2 e The Witcher as 3. Como adaptación, que isto, podemos ir aquí facendo valoración se coñecemos de pulgar para arriba ou para baixo. The Witcher como adaptación, entendo que... Es que non é adaptación, está inspirado, pero non é adaptado ao libro. Pero bueno, bien. O sea, 10 de 10. Bueno, como adaptación libre. A ver, cando digo adaptación, quero dicir, se vas... é como cando se adapta un videoxogo a cine, quero dicir, ten que durar 2 horas, ten que ser unha película, non un videoxogo, pero adaptado ben, como película funciona ben. Non. JPV di, como xa Rita vai dicir The Witcher, non foi, que depois da adaptación da Divina Comedia o Dantes Inferno, que hai un videoxogo que se chama Dantes Inferno. Sí, é verdad. Hagan no radar un pouco de no radar. O peor de todo é que ni siquiera alguén a Divina Comedia, entonces non podo comparar. Creo que da época PlayStation 3, creo que tamén houve para PSP, creo que hai alguna versión. Ten unha pinta isto, así, estou vendo por enriba, ten unha pinta ser un pouco Diablo, pero... Era un hack and slash, sí. Ahora que o vexo, xa me dou conta.
Sí, sí, un Devil May Cry daquela maneira, que isto tamén, mira, xusto, que ben fiado sen terminado a resposta. Toshio dinos, non é exactamente inspirado nos libros, pero ten certa inspiración na Divina Comedia o Devil May Cry 2, que nos di Válido. Toshio, sí, o protagonista Válido, máis adelante, válido. logo anda a ver ir por aí. Deixa-me interromper Sí, un momento, cando podas. Quero falar doutro videoxogo baseado nun libro Sí. que me acabo de lembrar agora, entón acabo de buscalo. Houbo unha tentativa de facer un xogo de Dune, de Dune, a peli esta agora petando, que a mí non me gusta, baseada en libros. Pois, no ano 2002 ian sacar un videoxogo para Game Boy Advance baseado nese filme. Só que acabaron cancelando. E recentemente, no ano 2022, hai 2 anos, a compañía, que tiña o xogo prácticamente acabado antes de que se cancelase, sacou uno, pero que non tiña licenza de Doom, cambiou o nome, un pouco os nomes das cousas, e chamase Eland de Crystal Wars. E está disponible en Steam. Vale. ¡Hala! O número de serie rascado e pa diante, claro que sí. Sí, A ver, que que Doom- fixeron a faena así de tarde. Que Dune tamén tivo agora fainada, non sei se hai xa o MMO que estaba anunciado este ano, que creo que tampouco, o sea, aproveita o tirón das películas de agora, pero creo que non é. Comenta aquí Tas RX que Dune foi un dos primeiros xogos de estrategia en tempo real, e espérate que eu agora acabo de pinchar aquí un vídeo porque eu estaba pensando unha cousa, que este creo que non é de estrategia en tempo real, que é unha aventura gráfica, o que saiu para Mega CD, que 1992, pois igual é o de Mega CD. Que tería versión para PC, entendo, porque ao final era un pouco así. Non sei se é exactamente o mesmo xogo. Sí, pode que sexa este estrategia en tempo real. Pero bueno, sei que había un para Mega CD, porque eu lembro de terlo lido na Hobby Consoles despois de facer a... Sí, ten pinta de ser estrategia en tempo real. Imagino que tamén houve versión para PC e demais. Pero iso, houve filme de Dune, o sea, videoxogo de Dune. Non sei se neste caso pillaban elementos da peli do 84, creo que é, de Lynch, pero bueno, da peli dos 80, ou se máis fiel ao libro, pero di que Dune 2 que era Real Time Strategy, o sea, de estrategia en tempo real. Claro, isto non sei se o de Mega CD era o 2 directamente, non lle puxeron número. Estou un pouco perdido cos xogos de Doom e de estrategia en tempo real polo xa, pero bueno, iso, que aí xa que citas Doom, sí que houbo, pero bueno, que hai o caso que acabas de citar que en Game Boy non chegou a sair e chegou de outra maneira con outro nome. Diego Bouzón, hoxe non lle apetecía, enfadouse con nós seguramente. A semana pasada pasou uns anécdota que comentaba, pero bueno, nada, recuperémosla para outra. Que se nos pasou a ler, porque chegou aí no límite de tempo e non a vimos. Pero esta semana dinos que mellor recomendo unha consola chinaca e o libro 101 juegos que debes jugar antes de morir. Bueno, vale, pois quedamos aí con este, neste caso non vai por aí. Lorena Amigo aproveitou a trampa e recomendanos o Aladín. Agora cal deles, cal dos 6 que hai do ano 93. Pero bueno, Aladín, que é un conto das 1001 noites, non? A movida esta... Sí, un dos contos das 1001 noites vagamente adaptado por Disney o suxeito, como fai sempre. Colle cousas que están no novio público, cámbiao para que chexan deles e money. Money. Pero bueno, pero ao final é iso, é unha maneira de se con iso acabas chegando ao libro, ainda que primeiramente porque os gráficos sí que imitaban fielmente o que deixaba Master System en NES, pero xa adetan bastante fielmente a imaxe do filme de Disney, pero en fin, bueno, tamén é unha maneira de enganchar. Espera, perdón, que non fixen o chiste. Como me apelido vedes aquí a 1000, entón a 1000 é unha noite. Congelado. Non escoitaste? Quedaches congelado. Non, No. creo que Rita que lle quedamos congelados. Bueno, no. Non sei. Vale. Bueno, veremos se saímos desta. Se non, se alguén actualizade, se non todas as cousas raras actualizade. Vale. A corte do director dinos, agora que me acordo de Harry Potter ou ver xogos da Game Boy apoiándose nos libros porque aínda non había película. Fun ver este dato, non por levarlle contraria a Paco, que por certo estemos aí que a xente da corte do director, da Caixa Negra, non estamos falando de películas de videoxogos, fai pouquiño. Realmente o que creo que pasou é un pouco o caso Da Vinci Code.
Mesma data, 16 de novembro de 2001, que xa estaba saída a peli de a primeira das de Harry Potter, saiu versión para Play 2, para Game Boy Color e Game Boy Advance. En todas aparece o logo de Warner, quen tiña os dereitos do filme, co cal está feito a raíz de que se fixo o filme, non tanto polos libros. Si é certo que, pois, gráficamente ou por limitacións, pois son xogos distintos os de Game Boy Advance e de Game Boy Color, máis ou menos o mesmo, con unha especie de xogo en vista cenital. Igual non se parecen tanto as personaxes aos actores que facían no filme, e probablemente algunhas cousas de argumento cambien e non sei se tan fiel a película, pero creo que non é tanto que imos facer isto por libro porque non é o filme, pero estou revisando a data e sí que coincide ca saída do filme, e logo o xogo de PlayStation xa un pouco máis fiel, pero bueno, sí que é normal que iso, que as versións que saían para portátiles nesta época pois eran variantes, que isto xa vimos moi claramente cando fixemos o directo de Parque Xurásico, por exemplo, e que había cousas moi dispares segundo a plataforma. Que eu quero dicir que o xogo de Game Boy Advance, un deles de Harry Potter, sí que é boísimo, sí. Pero eu quero reivindicar non ese, senón o xogo de Harry Potter e a Pedra Filosofal para PC, que é un plataformas colectatón en 3D, e que está genial. Eu lembro de xogar ese de pequeno, é maravilla. Creo que é mesmo que o de Play 2, ese en concreto, sí. Non estou certo, pero o xogo non PC sí, porque non traballo Sony. Vale. Nada. Cando veña o PlayStation cos maletís, que sempre veñen aquí con maletís, a John non lle mandamos, que non traballa Sony. Moi ben. Por pechar o de Dune, que nos deixa por aí o título, que eu coñezo o título, o sea, Dune non consumí nada de Dune. Isto sona... Bueno, en fin, Dune non vi nada, pero soname de Battle for Arrakis, que de velo na hobby consolas ou na todo sego ou unha cosa destas. Non consumí nada de Dune, pois menos mal, porque parece ser que é bastante bueno, en fin, os chistes de cocaína escríbense solos, non me saben ocupar. Bueno, xa teño material para poñer para rir. Moi ben, sin contexto ningún. Veña, se queredes saber de que vai, entrade no podcast, veña. E por último, o que era fácil de comentar, que creo que xogou alguén un comentario, aproveitamos para rescatar o primeiro do Twitch, que tamén non o puxeron a corte director. Esta mesma persoa que comentou no Twitter dixo a la Abadía del Crimen, que imos falar un poquinho da Abadía del Crimen, que é un dos casos que se poñen como un dos desenvolvementos españois así máis en referencia anos 80, que foi un show que non funcionou moi ben daquela, pero que agora se reivindica un poquinho. La Abadía del Crimen, en que está baseado? Chámase, en castelán creo que El nombre de la rosa. Que é Eco, non, Humberto? Sí, Humberto Eco. Que neste caso, pois tamén, aínda que bueno, foi despois da película na que sae Sean Connery, creo que era o que sae logo en Alone in the Dark dando pena, que é Christian Slater, pode ser. Peli de Alone in the Dark, pero foi mal. En fin, bueno, eso. Tuvo varias versións para microcomputadoras de 8-bit daquela época, pois algúns dos Amstrad, tamén Spectrum e demais. Esta en concreto creo que é da Amstrad, que estamos... No, esta é de Spectrum. En fin, con distintas paletas de cores, algunhas máis acertadas que outras, e xogo en perspectiva isométrica, que as podí pola Abadía. Como non se toma moito o tema de licencias, pois naquela época, polo visto, non tiveron así maneira de tiralo, pois son a Abadía del Crimen, e cambian unha cousa con respecto a... Imagino que con respecto ao filme, non sei se o filme está con moito que ver co propio xogo. E como ben nos indica por aí no comentario Tasarreques, despois fai pouquiño en Steam hai disponible un remake feito por un equipo distinto que expande a historia, faina máis parecida ao libro, creo que a película, porque incluso hai, eu sí que vi algunha imaxe, e aquí sí que é como unha especie de Sean Connery Cabezón, o a personaxe que manexas. Sí, é un poquinho... Unha especie de que? De Sean Connery? Sean Connery Cabezón. Sí, un pouco... Bueno, hai as personaxes un pouco cabezóns, pero va un pouco por aí. Ese serían os xogos que nos deixaches en comentarios de libros que chegaron a videoxogo. Ben é certo que nestes casos pues, moitas veces ainda chega ao cine antes, ou a veces aproveitase o tirón do cine, que isto sí que é unha cousa, mira, aproveito para trasladar xa que falamos de medios,
que ahora outro día na Caixa Negra do Nostromo dicen que xa non hai tanto videoxogo adaptado de peli, que igual, pues eso pasa máis con colles libros como Witcher tal. Claro, eu non sei se tedes algunha idea de por que se pode ser iso. Eu creo que por los tempos que leva agora a facer un videoxogo, porque antes era, vai ver peli de Parque Xurásico, veña, en 3 meses sacoche aquí un tal, sacoche un ET con exitoso resultado. Eu creo que vai un pouco por aí, que haxa agora menos adaptacións e demais, ou son cousas libres, porque o xogo de Guardianes da Galaxia, por pensar así en cousas de que aproveitando un pouco tiron que van as pelis, pero realmente o material que tiran creo que o da banda deseñada. Claro, é que iba a dicir, hai moitos xogos que podería relacionar con pelis, pero que realmente son adaptacións da primeira propiedade, o sea, ainda que tiren da peli, realmente son xogos baseados na banda deseñada. Eu penso a veces que últimamente as pelis como que, como dirías, que veñen e pasan con moita rapidez, sabes? Que ven unha película, falase dela igual un par de meses e despois xa se deixa de falar dela. Non dá para que a xente este interesada nun xogo. A mí pareceme que non daría para manter a atención. Tamén é verdade que nova que sexa... Perdón, Lara. No, porque penso que tamén as adaptacións que se fan non son ninguna maravilla. Entón, se ano tras ano ves que non funcionan ben, ao final a nivel económico, pois xa. Tamén é verdad. Realmente existen filmes novos que sexan adaptables a videoxogo de alguna maneira? Porque os de Marvel, todo Marvel adaptan do cómic, van facendo como queren tal, pero despois que outros filmes hai que podan ter un videoxogo? Os Godzillas. Pero creo que deso xa hai, o sea, xa hai videoxogos que de feito, cando volveron ca saga de Godzilla, cando volveron ahora con isto cos de Legendary, creo que en 2014 cando volveron, o que lles deu tempo de facer un xogo tipo Candy Crush, porque eu ese xoguei, no? O sea, tipo de cabezas con algunha animación de Godzilla rompendo cousas cando faz moi ben, e o que lles dá de reacción para facer cousas así. A solución vai para móviles normalmente. Godzilla creo que había algo nun xogo de bélico que había unha especie de DLC ou tal que tiñas a Godzilla por ali, pero non... No Dave the Diver vai sair agora un DLC con Godzilla, pero bueno, Godzilla tamén é unha franquía que podes rescatar cando queiras, que máis ou menos vai ter unha certa vixencia que vai o seu tal. Claro, pero é que iso xa é unha película de ano. Claro, que hoxe en día o que está facendo cinema é remakes, novas entradas de sagas antigas, entón, pro videoxogo, elles mellor facer outro xogo baseado na mesma franquía que facer o xogo da peli. Se de Cazafantasmas, por exemplo, elles mellor facer un xogo novo dos Cazafantasmas e non adaptar a última peli dos Cazafantasmas ao videoxogo. Exacto, é que son todo cosas que xa están establecidas, o que sei, na última temporada de premios que che van facer un xogo de Elvis, sabes? E logo hai outro tema, que agora os xogos teñen que durar máis. Porque antes adaptas Parque Xurásico, dura o que dura Parque Xurásico e xa está, en modo plataformas, moi ben, que era nos 90, todo, que facemos en plataformas, pum, pa diante. Pero agora, colle o argumento do Cazafantasmas e intenta facer un xogo con iso, non che pasas 8 horas ou te lo a prezo baixo ou non dá. Outra cousa, logo estamos en James Cameron, os tempos que lle leva a sacar unha de Avatar, pois si, aí dá tempo a sacar o xogo. Sí, bueno, isto pasou, que sacaron, fai pouquiño, pero bueno. Sabes que che digo? Que isto estaba falando onde e que me quedei toda indignada, que non hai un xogo que seña popular de verdade, porque sí que hai proxectos así independientes que seña un dating sim da época de Regency, sabes? En plan Orgullo e Prejuicio, en plan Bridgerton. E isto, o sea, que se me vai a cabeza como é posible que isto non este desenvolvido con un estudio con recursos, porque constame que busquei que hai pues, proxectos independentes por aquí e por ali, pero eu quero decir, sabes, un estudio que teña pasta e que isto, a ver, somos serios. Estás dicindo, como que non existe? Hai algún dating sim AAA? Eu creo que de momento ainda non.
Pues debería. Así yo digo. Dead Debería. or Alive non conta, por favor. Non me sexades que vos coñezo, chat. Pero no. Está o Baldur's Gate, fixeron o Baldur's Gate, pues ben poden facer, sabes? Sí, espérate, en Steam vou mirar as etiquetas, dating, sí, efectivamente. Pero, bueno, estamos indo xa do tema, pero creo que imos responder e reencauzar con Madia Levo, que comentaba antes de que seu fillo quería o libro Os cigarros do faraón de Tintín, porque hai videoxogo. Valerá a pena, entendo. A pregunta é polo banda deseñado ou polo xogo. O xogo, creo que a aventura gráfica tuvo algunha cousiña así de algún. Creo, era, sí, é xogo español. Creo que está a traducción ou localización creo que está feita por xente do ETIF. Non lembro agora quen era exactamente, pero bueno, que andaba por aí. Bueno, que non xogo de investigar, de un pouco aventura gráfica, así con estética non demasiado cel shading, pero un poquinho sí. Pues igual non sei, está ben. Sí, igual está ben. Andar por aí por detrás de caixas, quedando inconsciente con cloroformo, como lle pasaba a Tintín, pues sempre divertido. Dinos aquí, perdón, que estaba aquí vendo as mensaxes seleccionadas, non estaba vendo ese directo sobre o que comentaba Rita. Un xogo dos Virgentos, premio ao mellor vestuario seguro. Entendo que É que o que te digo, están no Zeitgeist, sabes? Ahora, culturalmente, é o momento. A Esmorga en videoxogo. Que isto, bueno, aquí vou tirar para casa. Hai que dicir que hai uns anos houve unha Game Jam que non se volveu a reeditar, que era a Game Jam da Fundación Carlos Casares, na que había que facer videoxogos adaptando o Galo de Antioquía. Do que houve unha serie de videoxogos, eu participei aí na parte de banda sonora e tal, e tedes un vídeo na canal de YouTube falando da banda sonora do proceso e tamén vedes unha imaxe do xogo. Game Jam, o xogo visualmente estaba ben, a parte de son creo que estaba decentiña, pero tiña problemiñas de xogabilidade, co cal, bueno, pues está ben, entendes o concepto do que hai, pero non é un xogo que digas funcionalmente todo, pero bueno, está ben tirado, e uns cantos máis por aí, tamén nesa Game Jam, baseados en, por exemplo, en Carlos Casares. Tamén temos cosas baseadas en poemas de Rosalía e demais, pero en fin, se nos dese material para facer un podcast inteiro, pois mira, pois igual podemos para o 17 de febreiro, que cadra, creo que temos para o 16, cadraría. Das Morga facías un disco Elysium, Eu creo que che podía quedar unha cousa destas que machacan, Sí, sí. Ou se te podes moito lo un Yakuza tamén. Segundo. Pero iso, pues mira, anoto por se dá, ainda que sexan, sí, para botar 3-4 minutinhos dando un pouco mesmo así de xogos de Game Jam saídos con este tipo de cosas, pues tamén creo que como día, porque senón tamén non se fará nada, que hai que tamén ir dando un puxonciños a cousiñas destas. Anotamos aí para dentro de varios podcasts, que ademais creo que temos a sorte de que vai ser o podcast 68 e non o 69. Co cal Rita anota 24 de maio que vaiche tocar, porque estamos en impares. Sí, sí, creo que 24 de maio. Nice. Sí, mentalmente acabo de hacer cuenta, creo que sí. Así que, moi ben. Con isto xa, pois aí falaremos dos xogos de citas de AAA que vai ter Rita, por exemplo. O sea, temos que empezar a pensar. Que estrés. No, a ver, quédanos como 8 ou 9 programas de temporada, hai que ir pechando, pero temos unha serie de portas abertas que hai que ir pechando esta temporada, porque non vamos falando nunca do Celeste, nin do Gris, nin do Yakuza, que hai que falar do Yakuza, hai que estudiar un pouquiño Xbox e GameCube, que nos dá preguiza, para que poñerse a iso, máis cousiñas, que podes tamén ir... Sí. O Gris estaba de oferta en Switch. Onte. 4 euros. Hoxe xa non sei. Seguro que máis barato que o libro. E non aproveitaron que saíra a película. Non se pode. Seguidnos en redes @recunchogamer e tamén se queredes no Patreon apoiarnos patreon.com/recunchogamer para votar os contidos que imos ter próximamente. Imos mañá, xa seguro, imos poñer a pregunta para o vídeo de correspondente ao mes de abril, que vai ser sobre música do Street for Rage 1 e 2, análise, vai ser Sonic 3, Anakes, por que é o mellor xogo do mundo? Non é coña, creo que xa me quedé sen tema, non vai votar ninguén. E outro era Dicionario Gamer expandido, o sea,
un pouco máis con menos presa, sobre os shooter on rails, os xogos de disparos aos rails, que sai aí comentado, poñeremoslo no tal. E por último, Freito, comentábamos antes das RX que había un libro do Hobbit para Spectrum. É un libro, un xogo do Hobbit, unha aventura conversacional de Tentoros para Spectrum. Sí, que hai tantas mesas a veces imos cambiando que sí, efectivamente. Estaba aí, tiño aí guardado, pero non me lembraba. Chavalada. Sabíades que acabo de velo ahora mismo neste instante, perdón, pero que é relevante, porque é o 23 de abril, Sí. o día do libro. Sabedes por que se celebra o 23 de abril o día do libro, vale? Sabedes que hai un xogo desto de estrategia de cartas de Don Quijote? Eu tampouco sabía. Acabo de descubrir ahora mismo. Pero videoxogo de estrategia de cartas. Sí. Aí de Soli chamase Quijote Quest for Glory, que me parece en realidad unha paradoja. ¡Oh! Sabes? Encántame. Igual a interpretación do libro en sí, da tesis do libro, pois non está ao 100% como que non está procesada ben, pero bueno, queda aí. Sí, Queda en aí. castelán que me salta aquí as Aí está, cookies. Non as quero. Eso. Chamalle grandes hazañas, sí. Porque aparte, saíame a precarga en inglés e agora cambio de idioma. Pues nada, quedamos aí co Quijote. Aí en onde andas ti celebrase hoxe día de libro de algo tal, ou como van polo calendario de Shakespeare que hai distinto? Non hai nada, vale. Oxe, o único que fixen foi ir á cafetería que está cerca da miña casa, felicitarlle o San Jordi a unha chavala que traballa ali, que de Está Barcelona. maior. Xa está. Sí, bueno. Pois, nada, e vos, se queredes, ainda que hoxe xa non che quedes a tempo e tal, pois podes ir por Alita e pillar un xogo que vos empaquetan con moito cariño e abro con menos. Isto é unha cousa rara, isto outro día contado. Por exemplo, tedes este libro, que xa sei calé, o problema que o unboxing vai ser mal. Revés. Sí, efectivamente, eso sí. Que este libro de novela de dos pasados, Huellas de dos pasados, que é precuela para contar movidas do Final Fantasy VII Remake. Tamén, pois, eu pillei unha cousa de Sega, de Enciclopedia Sega. Por qué? Porque, en fin, enfermedade. Eu trabaga, como diría Madia Leo. Pero poderlo pillar en sitios tan cucos e tan bonitos como foi o caso como é Alita Comics. Así que sabes que Alita Comics leva desde este comezos de mes connosco aquí no Recuncho apoiando o que andamos facendo, aínda que empecemos podcast de libro cagando de cine, pero iso, tedelos en Coruña, en Santiago, en tendas físicas, e se non vos podedes pasar físicamente por aí porque vivides en Lugo, esta conexión como está, que eu entendo, pois tedes alitacomics.com, donde tamén podes reservar libros sobre videoxogos, aparte de máis colección sobre manga, novela gráfica, tamén xogos de tabuleiro, movidas de rol. Había unha figura de Jamiroquai que vin hoxe, a mí, pois, guai, porque podo facer chistes sobre xente que xa veis mellor. Jamiroquai, moi ben, pois xa está. Entón, iso moi ben. En Alita Comics, que demos tamén a ligazón na descripción de YouTube e Spotify, por se queredes xa ir directamente á web. E xa está, ben, como se nos estancou? Íamos ben de tempo e empezamos aquí a embarcar co libro. Perdón, bueno, isto é para finalizar. Pero hai algún xogo dos bolechas? Debería. Verdade? Queda de deberes para a próxima. Mirámoslo para o 17 de maio, a ver se aí nos entra en escaleta. Nada máis, como sempre, o placer, Rita, John, Lara, todo aquí, non? Sí, vale. É que está todo descolocado, estás como... Vémonos na próximo martes. E lembrade que esta semana tamén imos ter vídeo novo o domingo e o luns, así un vídeo un pouco máis cuñado xogando a videoxogos. Xa está. Veña, que nos piña o Touri. Vamos para diante. Veña, música, veña. ¡Qué malo! Hasta a próxima. Saudiña.